Intentarei tamén ser breve e seguir as recomendacións aquí do mestre de Pepe Díaz, que, bueno, creo que o problema non é do computador, será do cabo da alimentación, e a ver se dá solucionado. En todo caso, as grallas, os erros que poda cometer son meus e os acertos serán de Emilio Nogueira, que está aí atrás e que basicamente é quen preparou estes apontamentos. Dicía que seguir o esquema que apuntou Pepe, falar en primeiro lugar do cadro macroeconómico, quizáis antes de falar do cadro macroeconómico dos orzamentos da Xunta, onde non teremos que, en fin, desenvolver un grande esforzo dialéctico para justificar que nos imos votar en contra, imos presentar emenda a totalidade, etc. Supoño que iso xa non merece moita discusión. Lembrar de que discurso político veñen precedidos por parte de quen os fai, non por parte do Partido Popular. Lembrades que, rematado a campaña, despois das eleccións do 1 de marzo, na campaña o Partido Popular decía que ia solucionar a crise en 45 días. Xa van alá, non? Despois, na investidura, Feijóo descubriu a verdade. No debate de investidura dixo: non vou mentir aos galegos, vou dicir a verdade. Entón dixo que había máis de 200.000 parados, que 90.000 deles non tiñan ningún tipo de cobertura, o que non dixo é que ia facer para solucionar eses problemas. Só deu unha receita que era a famosa austeridade, e que en termos de política económica, en termos de política orzamental, é perigosa, porque é renunciar precisamente o que dicía agora Paco Jorquera, a necesidade dunha política contracíclica, non anticíclica. A teoría de Feijóo é a seguinte: se as familias e as persoas teñen que reducir gastos e teñen que apretar o cinto, a administración debe dar exemplo reducindo gastos e apretando o cinto. E o último, que apague a luz, non? Porque xusto neste momento de crise o que hai que facer é o contrario, que os poderes públicos, que o sector público cebe o motor da economía, dinamice a actividade económica e que o faga, e así o defendemos do Bloque Nacionalista Galego, nun sentido favorável, lóxicamente, ás maiorías sociais. Pois ben, xa neste ano, na execución do orzamento para o 2009, comprobamos todos e todas os recortes, a eliminación da gratuidade dos libros de texto, que era unha partida que xa estaba dotada, a recortes en materia de servizos sociais, a eliminación, por exemplo, do servizo de canguros a domicilio, medidas xa privatizadoras, en materia sanitaria, en materia de infraestructuras, e todo isto vaise, como veremos, acelerar e vaise intensificar co proxecto de orzamentos da Xunta para o ano 2010. Sobre o cadro macroeconómico, bueno, eu creo que aquí vese tamén o certo marasmo, o marasmo absoluto no que está sumida a Xunta de Galiza actual. Vedes que a tío de agora, e iso é unha crítica que sempre fixemos desde o BNG, a Xunta de Galiza, tamén anterior, renunciaba a facer un cadro macroeconómico a partir de previsións propias. Sempre se facía ou unha proxección do que era o cadro macroeconómico estatal ou a partir do que eran previsións de institucións económicas internacionais ou, basicamente, institucións privadas, servizos de estudo de entidades bancarias, etc. Bueno, agora tamén, sen moita base, dice que no ano 2010 Galiza vai crecer un 0,2%, é dicir, que vai ter un crecimento positivo do 0,2%, que, se nos fiamos do cadro macroeconómico dos orzamentos do Estado, é un diferencial do 3,8%, a favor de Galiza. Bueno, houve un diferencial positivo nestes anos, pero isto parece un pouco exagerado, pero que mesmo é contradictorio co que di o propio Partido Popular, co que di a propia Xunta de Galiza noutros documentos seus. O Plan MOVE, este que acaban de facer, de estradas, etc., tamén el ten un cadro macroeconómico para os próximos anos, para os anos de vigencia dese plano, e prevé para o ano 2010 un documento da propia Xunta de Galiza de crecimento, unha reducción do PIB do menos 1,2%. Por tanto, bueno, parece que moita coherencia aquí non hai. En que se basea, segundo a Xunta, segundo estes orzamentos, este diferencial entre Galicia e o Estado e este crecimento positivo de Galiza? Bueno, pois nunha recuperación da demanda interna, que manténdose en tasas negativas pasaría do menos 4,3 ao menos 1,3%,
Tamén nunha ralentización, nun freo, a caída do consumo das familias, que pasaría do menos 1,7 actual, o menos 2, o menos 0,2%, o que sucede é que tamén aquí volvemos ver contradicións e incongruencias no propio documento orzamental, porque, bueno, dice, por un lado, que vai mellorar o consumo das familias, pero, por outro lado, dice que vai haber unha queda, unha caída brutal na recadación tributaria, por exemplo, do IVA, non? E claro, unha recadación no imposto ao valor acrecentado de case un 29%, parece que non se compadece moi ben con esa recuperación do consumo das familias. Pero, bueno, isto é só unha mostra da falta de rigor deste cadro macroeconómico que, por certo, cando fala do desemprego, aí sí que baixa absolutamente as mans. O desemprego vai crecer, medido en termos de EPA, porque xa sabedes que no caso galego hai unha diversencia de máis do 20% entre os datos da EPA e os datos do paro rexistrado do INEM. Os datos do INEM xa estamos no 15,62%, cos datos da EPA, bueno, estaríamos no 15%, di os orzamentos a finais durante o ano 2010, isto veñen ser pois 30.000 parados máis. Agora, non garda tampouco ningún tipo de coherencia, verémoslo despois, coas políticas de gasto que se plantexan. Sobre os obxectivos, moi brevemente, os obxectivos di o documento, pero vou recoller aquí unha cita de Feijóo cando se presentou o pasado 15 de outubro, di que se trata de fornecer uns servizos públicos próximos e eficientes, a famosa blindaxe do gasto social, que veremos en que queda, a recuperación económica, a converxencia e a competitividade, é dicir, dinamizar a economía e combinar políticas baseadas na solidariedade e no investimento que terán como resultado que Galicia saia da recesión e volva a ter crecemento. Crecemento que, por certo, tamén, e antes de que me esqueza, impútase en grande medida os efectos do ano xacobeo, non? Que parece que vai ter pois unha influencia mirífica na evolución económica de Galiza no ano que ven. Sobre os ingresos, o máis relevante tamén para ser rápido é que vai haber unha caída dos ingresos non financeiros do 11,9% a respecto do ano 2009, que se vai compensar cun incremento moi importante da débeda pública, do endebedamento. Aquí, efectivamente, as incoherencias de que falaba antes Pepe Díaz do Partido Popular e singularmente do Partido Popular de Galiza sobre o endebedamento. Criticábase o goberno anterior polo incremento do endebedamento. Bueno, pois o incremento do endebedamento no ano 2010 de aprobarse estes orzamentos con relación ao ano 2009 do 73,1%. Incrementanse máis de 1.197 millóns de euros. E o curioso é que o que antes se criticaba, agora critícase o contrario. Na última reunión do Consello de Política Fiscal e Financeira, a conselleira de Facenda dixo que non se podía poñer un límite tan baixo para o endebedamento das comunidades autónomas porque iso era, de alguna forma, violentar a autonomía financeira. Bueno, pois son estes discursos de conveniencia, non, que sobre estas cuestións se teñen. E hai, efectivamente, unha reducción tamén do que son os ingresos procedentes do sistema de financiamento, das transferencias do sistema de financiamento, a pesar dos fondos adicionais para o ano 2010, o cal demostra o fiasco deste sistema, un sistema que é negativo, xa se votou esta semana no Congreso en contra, pero tamén a mala negociación que fixo a Xunta de Galiza, e como tamén, xa un último apuntamento, en materia de ingresos, tamén xa se recolle esa baixa de 7 millóns de euros na rebaixa dos impostos que gravan a adquisición de vivendas e que van favorecer tamén os sectores máis abastados, os sectores máis ricos da poboación galega. Ben, sobre o tema, despois de como se gastan estes recursos. Aquí hai unha contradición, un desmentido no propio documento dos orzamentos a toda esa propaganda, a todos eses anuncios que fixera o propio Feijóo e a Xunta de Galiza.
En primeiro lugar, a reducción do gasto corrente frente a todo o que se di é unha reducción mínima. O gasto corrente redúcese simplemente un menos 0,9% os gastos en bens correntes, o capítulo 2, dicir, luz, auga, electricidade, bens e servizos, incrementase no 2,2% os gastos de persoal, en certo modo era lóxico, os gastos financeiros, é dicir, os xuros que hai que pagar nun 6,5%, isto tamén é gasto corrente, e iso sí, baixan as transferencias correntes, as do capítulo 4, subvencións, pensións, etc. Esas baixan, as que máis baixan, un menos 3,4%. Por tanto, de reducción do gasto corrente, pouco. O que se reduce precisamente o gasto corrente que máis efecto dinamizador pode ter na economía. Mostra o espectáculo desta semana coas pensións, co complemento ás pensións non contributivas. Iso tamén é capítulo 4, transferencias correntes. Pero mesmo, a pesar de dicer en os orzamentos que como consecuencia da situación de crise se van incrementar o número de solicitudes de rendas de inserición social de Galiza ou das axudas de emerxencia social, estes dous conceptos están conxelados para os orzamentos do ano que ven. Se hai máis, supónse que cobrarán menos, a pesar de que, de acordo coa Lei Galega de Servizos Sociais, teñen que revisar a risga no ano en marzo do ano 2010. Hai nos gastos de capital tamén unha reducción moi importante nos investimentos reais. Os investimentos reais, o capítulo 6 baixa un 14,4%, as transferencias de capital, o capítulo 7, pois a entidades públicas, etc., baixa un menos 7,2%, tamén moi por debaixo da reducción media dos orzamentos, que do 3,3%. En conxunto, por tanto, os gastos de capital baixan un 11,1%. Que sucede? Que estes intentan, de alguna forma, vestilo, imputando tamén o investimento, o que lle chaman ese investimento extraorzamental, que é privatización. A privatización das infraestructuras sanitarias e a privatización das infraestructuras tamén de comunicación. E aquí dúas consideracións. Unha, a consideración política, que desde logo nos merecen este tipo de fórmulas. No ámbito sanitario van supor condicionar a política sanitaria pública da Xunta de Galiza a consideracións e a intereses puramente empresariais, pero que, ademais, vai supor, sobre todo no que se refire, hai algunha experiencia xa, e aquí hai compañeiros e compañeiras de Bergantiños e da Costa da Morte, vai tamén deitar moita incerteza acerca de que certos proxectos de infraestructuras de comunicación se executen. Exemplo, a autovía Carballo-Verdoias. Xa estaba adxudicada, licitada, pero a empresa adxudicataria nese modelo de concesión de obra pública non foi capaz de obter financiamento bancario. Non houbo ninguna entidade de crédito que quisese financiar esa obra. Por tanto, ademais da crítica que dun punto de vista político podamos facer a estas fórmulas, isto non é investimento en termos económicos, senón que me corrixen aquí os expertos, máis ben é endevedamento, pero mesmo xa deixando a marxe a crítica política, supón deitar moita incerteza acerca de que estes proxectos se vayan realizar e se vayan realizar tamén nos prazos previstos. Indo tamén ás funcións, é dicir, en que se gasta, vemos tamén que hai, en primeiro lugar, non hai a famosa blindaxe do gasto social. O gasto social, o único que se incrementa, e porque non lles quedaba outra, é a lei de dependencia. Pero incrementase o financiamento da lei de dependencia en 77 millóns de euros, dos que 44 son transferencias do Estado, que se recollen xa nos orzamentos. Se ti recolles xa nun sistema de cofinanciamento as achegas estatais, ti estás obrigado tamén a subir, porque tes que cofinanciar eses servizos dunha forma insuficiente, ademais, para atender as necesidades que vai haber neste ámbito. Sabemos que esa é unha cuestión na que se pode facer pouca demagoxia, pero, en todo caso, sube a lei de dependencia, nada máis. O resto baixa. Para subir a lei de dependencia, agora esta nova Consellería de Benestar, de Traballo e Benestar, baixa o resto das súas políticas.
Baixa a atención á discapacidade, moitísimo. Baixan políticas de loita contra a pobreza e contra a exclusión social, dunha forma tamén moi importante. Baixa todo o que as políticas activas de emprego, de fomento de empregabilidade, etc., baixan casi un 9%, cando recoñecen que o paro se vai incrementar dunha forma importante no ano 2015. En materia de dinamización económica, hai tamén baixadas, como podedes ver no cadro que tedes, moi importantes. En materia de vivenda, a baixada é do 22,81%, é dicir, unha abdicación absoluta das políticas públicas de vivenda por parte desta Xunta de Galiza. Hai unha baixada tamén moi importante, certo que en liña coa baixada que hai nos orzamentos do Estado en materia de investigación, desenvolvemento e innovación. E hai unha suba en materia de sociedade de información, pero é unha suba que ten tamén unha explicación, que é o crédito de 100 millóns de euros a tipo cero, que para o desenvolvemento da banda larga e para a expansión tamén da TDT concertara xa a Consellería de Industria do bipartito na legislatura anterior. Hai baixadas en todo, no comercio casi dun 11%, no desenvolvemento empresarial dun 13,16%, en industria, enerxía e minería dun 11,41%, na pesca dun 11,62%, etc. E, por suposto, tampouco se libra a normalización lingüística e a cultura. A normalización lingüística baixa un 20% e as políticas culturais tamén un 14%, casi un 15%. E no ano xacobeo, que vai ter un efecto, como dicía antes, mirífico sobre o desenvolvemento económico, e calculan na memoria dos orzamentos que vai supor un impacto sobre a economía galega de máis de 200 millóns de euros, o gasto en turismo crece apenas menos do 1%. É dicir, que non se sabe realmente de onde vai sair, como non seña efectivamente dunha milagre, pois eses efectos económicos do xacobeo. Ben, xa vos comentei, en educación hai unha baixada de 25 millóns de euros, en sanidade de 38 millóns de euros, e poderíamos por máis exemplos. Frente a isto, nós, como Bloque Nacionalista Galego, xa dixen que non imos apoiar estes orzamentos, había poucas dúbidas. Imos presentar unha emenda á totalidade de devolución, imos emendar todas as seccións, imos presentar tamén na peculiar tramitación que os orzamentos teñen na Cámara Galego, que se chaman as emendas transversais, para intentar, a través desas emendas transversais, dotar un programa real de actuación de loita contra a crise. Veremos, porque hai o diñeiro que podemos ir sacando para dotar ese programa pola especial dinámica, xa digo, do debate orzamental na Cámara Galega, pero centrándonos realmente na priorización do investimento productivo, en solo industrial, en vivenda, en I+D, desde logo na blindaxe e no incremento do gasto social, e non só na dependencia, tamén no conxunto dos servizos sociais, na sanidade e na educación, desde logo actuando, porque iso tamén nos vai permitir ter unha pequena marxe para adotar este plan na política de ingresos, tanto na política fiscal como no endebedamento, e, desde logo, pondo tamén en cuestión a falta de ningún proxecto, de ningún plano real contra a crise por parte do goberno do Partido Popular na Galiza. Todo o que presentaron a tío de agora, o plano de choque non foi tal, foi simplemente un informe que se presentou no Consello da Xunta que non se viu acompañado despois de modificacións orzamentais. Onte mesmo a Conselleira de Traballo e Benestar anunciaba agora un plano estratégico tamén contra a crise para o ano que ven. En definitiva, todo é fume e todo, ademais, ten certa coherencia. Esta baixada de brazos, este desleixo da Xunta de Galiza a hora de combater a crise ten tamén unha explicación política, que é que eles están aquí simplemente a espera de chegar a gobernar no Estado. Por iso non van facer nada contra o paro, porque os datos negativos do paro imputaránselle o goberno español. Todo o que pase de malo
non será nunca culpa da Xunta de Galiza, será responsabilidade do Goberno español en función dunha estrategia para nós, desde logo, moi negativa, non, como nación, de alcanzar o Goberno en Madrid, e no caso de Feijóo, pois seguramente ter ali tamén algún tipo de destino. Bueno, este o marco, esta é unha exposición somera, na que sempre pois padece o rigor, pero supoño que despois no debate poderemos aprofundar nalgúna destas cuestións. Moitas gracias.